Ribeira dá un novo paso para facer realidade o seu futuro polígono industrial. A Xunta e o Concello asinaron un protocolo de colaboración que permitirá actualizar o proxecto e avanzar cara á licitación das obras prevista para finais deste ano. O Centro Cultural Lustres Rivas acolleu a sinatura do protocolo de colaboración entre a Xunta de Galicia e o Concello de Ribeira para impulsar o desenvolvemento do futuro parque empresarial de Pedras Vermellas. Desde o Concello de Ribeira temos gran interese, como sabedes, desde fai moitos anos en desenrolar este chan industrial. O facemos como non pode ser de outro xeito e creo que é notorio para todo o pueblo da man da Asociación de Empresarios que levan feito tamén un gran traballo no que foi esa compra das parcelas da Puebla, no que eles estiveron buscando toda esa documentación, falando con propietarios e que nada máis chegar ao goberno fomos quen de mercar de unha vez por todas. Polo tanto, unha vez con todos esos terreos propiedade xa do Concello, creo que estamos en disposición de decir que isto vai arrancar. Co acordo, será a xestura encargada de asumir a actualización do proxecto de urbanización, un trámite necesario para adaptalo ás exixencias técnicas que requiere unha actuación desta envergadura antes de iniciar a súa execución. Que era preciso que a Xunta de Galicia, a través da Xestur, entrase en primeiro lugar para modificar ese proxecto e adaptalo ás necesidades que ten o polígono e tamén permita ou vai permitir a través da asinatura do protocolo que imos asinar a continuación que o desenvolvemento desas obras, unha vez adaptado o proxecto, o leve a cabo a Xestur. Segundo explicou a conselleira de Economía e Industria María Jesús Lorenzana, a previsión é que o documento actualizado estea listo nos vindeiros meses e que as obras poidan sair á licitación antes de rematar o ano. O futuro polígono contará con preto de 260.000 metros cadrados de solo industrial e suporá un investimento estimado superior aos 15 millóns de euros. Serán 260.000 metros cuadrados máis de suelo industrial a disposición de todas as empresas da zona, que vai permitir, polo tanto, a consolidación e o crecemento das propias empresas de Ribeira, e creo que os empresarios levan tamén demandando tempo este solo industrial. Iniciamos xa a contratación desa modificación, desa adaptación do proxecto. Ten 3 meses de execución, se non me equivoco, xerente, o proxecto e, polo tanto, o que calculamos é que a finais deste ano 2026 xa estaremos licitando as obras de acordo a ese proxecto que, como digo, xa estará adaptado cos detalles correspondentes e co grado de desenvolvemento preciso para executar as obras. Unha infraestructura moi demandada polo tecido empresarial da comarca que permitirá dispoñer de novo chan industrial para favorecer a implantación e o crecemento de empresas. Hai casi un ano e 2 meses que estiveron reunidos en Santiago co anterior Ejecutivo, donde sí se lle trasladaba o compromiso da Xunta de Galicia para levar o proxecto a cabo, pero o anterior Ejecutivo non trasladou ningún documento, non trasladou ninguna iniciativa para poder sacar adiante ese proxecto. En ese sentido, quero agradecerlle tanto á alcaldesa como ao teniente alcalde ese paso, como dixen antes. Tamén agradecerlle ao presidente da Xunta de Galicia, ao conselleiro de Inmobilidade, que están cumplindo cas palabras que nos prometeron a nós para poder levar a cabo. Para nós é superimportante este paso que acaban de dar. Durante o acto, tanto a Xunta como o Concello destacaron a importancia estratégica deste proxecto para reforzar o desenvolvemento económico de Ribeira e crear novas oportunidades de investimento e emprego. Nos estamos moi orgullosos deste traballo que se leva feito durante estes meses, non é sinxelo, pero é verdade que as ganas, a necesidade de que Ribeira conte con chan industrial, conte con un desenrolo industrial e económico que vaya a crear postos de traballo, que vaya a fixar población e desde logo que siga mantendo a Ribeira como a cabeceira de comarca que é. Así que moi contentos, moi orgullosos polo traballo feito e con ganas de que este traballo se chegue a materializar e que antes de que acabe o ano, como dicía a conselleira, poidamos ver esa licitación. Coa actualización do proxecto xa en marcha, o futuro polígono industrial de Ribeira entra nunha nova fase, achegándose un pouco máis ao inicio dunhas obras chamadas a converterse nun dos proxectos empresariais máis importantes da comarca nos vindeiros anos.